Así que ten a camiseta negra nena. Está por ese lado. Martín. Ola, nenas e nenas dos colexios da comarca do Deza. Neste caso vouvos falar de Pepa, unha corvo mariña que nos vai ensiñar que todos os nosos soños pódense facer realidad. Chímpate, Pepa. Pepa é a pequena dunha familia de corvos mariños cristados que viven nos cantís das illas Cíes. Hai lugares nos que os corvos mariños lle chaman Chímpate Xosé e ás irmás de Pepa facíalle tanta gracia que lle dicían «Chímpate, Pepa», para que ela se lanzase desde o alto dos cantises e mergullase na auga fría do mar e aprendese a pescar igual ca eles, espantando aos sargos que nadaban tan tranquilos. Pero Pepa non quería espantar a ninguén cos seus mergullos. Pepa non quería explorar os bosques de argazos que enchían de misterio as profundidades. Ela non miraba cara abaixo, miraba cara arriba. Quero voar ata o sol, dicía. Non podes, Pepa, que o sol queima, respondíanlle as gaivotas choronas. Pois quero voar hasta a lúa, protestaba. Non podes, Pepa, que a lúa está moi alta, insistían as gaivotas choronas. A pesar do choro das gaivotas, un día de verán Pepa intentou voar lonxe cara arriba coas ás ben abertas. Os outros corvos mariños asomaron as súas cristas entre as rochas para vela. «Alá vai Pepa!», cantaban orgullosos. Pepa voou e voou sen descanso. As súas plumas brillaron cunha cor verde escura durante o día, pero ao chegar a noite Pepa non se distinguía entre as tebras e cando amenceu Pepa xa non se vía. Todos os corvos mariños cristados das illas Cíes miraron cara ao ceo, buscando por ela. Tamén se asomaron nas furnas algunhas gaivotas patiamarelas para intentar avistala. As píllaras papudas que viaxaban aos seus ovos nos areais e as pardelas que tiñan sona de aventureiras, porque a esas alturas os paxaros das illas xa sabían que unha pequena corvo mariña cristada voara cara á lúa e desaparecera. Foron os irmáns de Pepa os primeiros en vela e berrar: «Chímpate, chímpate, chímpate, Pepa!». Despois deles berraron as gaivotas e as píllaras papudas e as pardelas: «Chímpate, chímpate, chímpate, Pepa!». O eco do canto dos paxaros chegou a Ons e a Sálvora e a Cortegada e ás illas grandes e pequenas. En todas as partes se puido escoitar: «Chímpate, chímpate, chímpate, Pepa!». E aínda que os humanos, que hai tempo esquecemos a linguaxe dos paxaros, non entendemos o balbordo, soubemos que algo pasaba. De súpeto unha mancha cruzou o azul do ceo de verán. Era Pepa, que volvía. Subira tan alto que algo da luz da lúa lle quedara nas plumas, por iso se lle volveron da cor da prata. Pepa lanzouse ao océano para aliviar a calor que sentira por voar preto do sol e deixou un ransel de fume. Cheos de medo, os sargos fuxiron e os ourizos e as centolas agocháronse na area. Agora, nas illas Cíes hai unha pequena corvo mariña coa crista queimada e as plumas grises que é tratada con gran respeto polos demais paxaros. Chámase Pepa. Din que non fixo caso dos choros das gaivotas, que foi á lúa e volveu, que o sol lle queimou a crista e que nos días de máis calor do verán os seus irmáns aínda berran: «Chímpate, chímpate, chímpate, Pepa!». Porque ninguén se mergulla no mar coma Pepa.